Esta mañá presentábase na Casa de Cultura de Portosín a xornada de concienciación ambiental organizada pola Concellería de Medio Ambiente. A actividade desenvolverase este vindeiro sábado, a partir das 11 da mañá, na praia da Aguieira. É a segunda vez que gracias a Iago e a súa idea, foi antes de ir para Tokio, faloume da posibilidade de facer unha xornada nova desta de concienciación ambiental. Xa fixéramos hai 2 anos unha na praia de Coira, o cal tamén resultou moi atractiva para a xente, saleu moi ben, entonces buscamos esta vez na playa de Aguieira para facer esta nova xornada. Na iniciativa tomarán parte o regatista olímpico local, Iago López Marra, e a súa noiva, a brasileira Kaena Kunze, medalla de ouro nos pasados Xogos de Tokio. Os dous destacaron a importancia de xornadas como esta e tamén da necesidade de coidar o noso medio ambiente. Concienciar a xente, ¿no? Porque a verdade que temos a gran sorte de poder viaxar por todo o mundo e ver a cantidad de lixo que se deposita en terra, ao final acaba no mar, e tamén que o propio lixo tamén se tira directamente ao mar. A verdade que é un tema que nos preocupa moito, porque ao final o mundo que temos é só non temos opción B ou C, así que a verdade que estamos moi comprometidos con eso, intentamos facer ver a xente, as novas xeracións, que o importante está por vir e temos que cuidar o medio ambiente e o que temos. Há muitos anos aqui que venho e nós vemos a quantidade de basura que está como aumentando em el mundo. Entonces es que dijo Iago, no es como la limpieza en sí, pero es como pensar o que hago en casa para mejorar para mañana, ¿sabes? No desenvolvemento da actividade marcada na campaña Infinitamente Natural, colaboran tamén diversas entidades locais, como é o caso do Real Club Náutico de Portosín, a Escola de Surf As Furnas ou a propia Confraría de Pescadores de Portosín. Estamos totalmente involucrados nas limpezas das praias, no mar en sí, porque deso vivimos, e xa nosos socios, os nosos barcos, todo mariñeiro en día intenta ou fai que se limpe un pouco máis o mar, non botar tanto desperdicio. Non haberá límite de prazas nin se require tampouco inscripción previa. Todos os participantes recibirán un agasallo do Concello e participarán tamén nun sorteo.